Con este gol, Adri sentenciaba o partido ante no Sangoñedo. A ese de Chantada acadou sumar 3 puntos nesta xornada no encontro co Galicia Mugardos. Os de Óscar gañaron por 2-0 nun partido moi traballado. O Mugardos xoga acumulando moitos xogadores atrás e sen tomar riscos, o que fixo moi difícil para os chantadinos chegar á meta contraria. Na primeira parte apenas houbo ocasións, tan só un remate de Cadete puido abrir o marcador, pero chegouse ao descanso sen goles. Na segunda metade chegaron os goles e o partido abriuse, polo que os dous equipos crearon perigo nas áreas. Esta vitoria non foi nada doada. Xa sabíamos que neste Mugardos iba a ser un rival que nos ia complicar moitísimo, dificultar enormemente o xogo ofensivo, non? Porque acumula un montón de xente detrás da liña de balón, non? Por iso era fundamental que conseguísemos adiantarnos primeiro, non? Foi así e logo tuveron que virse un poquinho máis arriba, deixaron espacios atrás, en diversas xogadas, a parte do segundo posgol que xa resultou definitivo, tivemos algunha oportunidade para haber sentenciado antes. Non foi así, fruto probablemente da precipitación, pero bueno, contentos porque sumamos 3 puntos fundamentais nas nosas aspiracións por manter a categoría. No treito final do partido, o adestrador reforzou a defensa ante o empuxo do Mugardos. O Chantada foi quen de parar as acometidas do contrario e nun roubo de balón en ataque anotou o segundo nun rápido contragolpe. Tal e como estaba transcorrindo o encontro, eles era consciente de que empezarían a acumular xente en ataque, especialmente xogadores altos que manexan ben o xogo aéreo. Era importante reforzar esa liña central, medio campo, non? Saíron xogadores neste caso un poquinho máis defensivos a ocupar esa posición, e o certo é que non saiu ben, non? Óscar está satisfeito co partido e o traballo do seu equipo, que sumou 3 puntos despois de moito tempo sen gañar. Contento co traballo de todo o mundo, a pesar que na primeira parte non fomos capaces de coaxar un bo encontro, pero bueno, o importante neste caso en partidos como estes non é xa o mellor ou peor xogo que podamos facer, senón o estado anímico co que saímos ao final do encontro e a necesidade que tiñamos de sumar 3 puntos, non? Neste caso quedome con eso, coas gañas dos rapaces por revertir unha situación que realmente era complicada, non? Logo de moitísimas xornadas sen sumar 3 puntos, por fin conseguímoslo na casa e contra un rival que loitará por nosco por manter a categoría. Despois desta vitoria, o Chantada queda con 27 puntos na 14ª posición a tan só 3 puntos do 9º posto.